Este título, non, que da miña intervención, proceden realmente dunha obra clásica, da Odisea. Ulises comeza a falar do seguinte xeito. Lembro, pai, cando ti me aprendiches que na horta de Ítaca había 13 pereiras, 10 maceiras, 40 figueiras. Ese Laertes, que xa perdera toda a esperanza, escoitou o acento da verdade. Italo Calvino tiña unha idea luminosa que nas Cidades Invisibles el di somos o que lembramos. Eu penso que é unha grande idea, non? Pero tamén podemos darlle unha volta, non? E sabendo, ademais, os debates que hai, esa dimensión persoal e colectiva da memoria, tamén somos o que esquecemos. Entón, o mestre pregúntanos, e ustedes, que van a ser? Que piensan ser de maiores? E levanta a man o Antón do Souto, levanta a man e di, emigrante. E eu, a verdade, a lembranza que teño daquilo, xa sabemos que a memoria tamén traballa, tamén, non, vai labrando a súa maneira, non, a situación, pero a lembranza que teño é que aquel home quedou completamente, durante un tempo, aparte de quedar calado, que é certo, que quedou completamente descolocado, non? Ante unha resposta, ademais, tan compartida, porque estuvemos a punto de dar un viva, non? Todo o mundo. Porque que cousa máis desexable naquel inte que ser emigrante? De feito, Antón do Souto emigrou. Temos que cultivar a desextinción, a refaunización, a que volvan as maceiras, as pereiras, as figueiras de Ítaca. Muchas gracias.